Xa nos vamos meter en se a policía di que hubo incidentes dentro, que hai periodistas testigos. Hai medios de comunicación, compañeros vosos, que estaban ali dentro e miraron que non hubo ni un máis mínimo incidente. Non é só que mintan nese caso. É que claramente sabemos que mentiron en miles de sancións que hai por aí. Pero o problema de fondo é, teñen as persoas que reivindican algún dereito ou vale a presunción de velocidade esa que se invoca para a policía? Hoxe, pola mañá, vimos de presentar un escrito en Fiscalía reclamando que se faga unha investigación, polo que nos entendemos que poden ser uns feitos graves, ou non é que podamos entender, senón que hai un xuiz do contencioso administrativo que os califica como un posible delito de falsidade en documento público. Os feitos se inician en 2012, cando a raíz dunha concentración que na CIGA facemos en protesta polo rescate á banca, a raíz dunha concentración que tiñamos perfectamente comunicada e autorizada, a un compañero, a Xavier Aboy, lle chega un pouco tempo despois, lle chega unha sanción. Casualmente, hai que decirlo así, casualmente, o abogado da CIGA que prepara o recurso para intentar rebaixar a sanción a gravidade e, sobre todo, a cantidade económica, dase conta de que as sinaturas dos axentes que firman a denuncia non se corresponden cos que se ratifican na denuncia. Entón, evidentemente, no momento anula a sanción e na propia sentencia o califica como un posible delito de falsidade en documento público, pero non vai máis alá. Nos eso, ou enmarcamos este feito, non é como enmarquemos como un feito aillado, que evidentemente por si solo ten gravidade, pero senón o que entendemos é que hai unha orde política de perseguir ou reprimir calquer, xa non só os movimentos sindicais, senón calquer movimento, calquer actividade que na rúa se fai contra o poder establecido.